unha e mil veces. Intentamos sempre dar o máximo cumprimento á sentencia. Intentamos nun proceso tan complejo como este, ten unha parte técnica compleja e unha parte jurídica compleja, ir ao seguro. E, despois de estudiado, con detenimento, con prudencia, con todo o que a oposición di que non é verdad, pero si é verdad, pois nos pareceu que esta é a solución ou a mellor solución posible. Como se prevía inicialmente, eliminaránse 60 prazas de aparcamento. O proxecto non foi aínda á Xunta de Goberno. A empresa concesionaria dispón agora dun prazo aproximado de 15 días para entregar no Concello o proxecto definitivo con estas modificacións para que se aprobe en Xunta de Goberno e poida enviarse ao xulgado. Román Rodríguez evitou cifrar con exactitude o custo da demolición, que cifrou entre 230.000 e 250.000 euros.